A Deputación de Pontevedra pon en marcha o novo programa Leser en Familia. Ofertamos estadías de fin de semana en establecementos hoteleiros da provincia. Está dirixido a familias con menores ás que queremos proporcionar un ocio de calidade. Son 2.907 prazas de réxime xeral e outras 50 prazas de réxime especial. Nesta iniciativa participan unha dúcia de balnearios, talasos e spa repartidos por toda Pontevedra. Os prezos dependen da idade dos participantes e o tipo de praza adxudicada. Tedes toda a información na web da Deputación.